Comezar o teu propio negocio non é doado. O medio de descoñecemento fai que moitas persoas non se atrevan a lanzar a súa propia empresa. Para axudar os emprendedores e fomentar o emprendemento, o Concello de Cambados realiza o Foro de Emprendemento. A iniciativa celebrou a súa quinta edición. Nós o que facemos é intentar facilitar, dar todas as ferramentas posibles, pois que teñan a posibilidade de financiarse, ven xente da banca para explicarlle como poden obter esa financiación para montar un negocio, ven xente do IGAPE para explicarlle as axudas que poden ter para montar un negocio por parte da Xunta, para crear un plan de empresa, un estudio de viabilidade, e por outro lado tamén pois veñen representantes de zona centro para falar sobre todo a importancia do asociacionismo, de como un grupo, pois os comerciantes unidos, pois suman máis que ir de un en un. O foro está dirixido á xente moza e a todas aquelas persoas que queiran comenzar a emprender. Todas aquelas persoas que queiran emprender, non hai límite de idade, máis ben son xente moza, pero unha persona con 50 anos tamén pode ser emprendedor, ou con 60 anos. Nós o que queremos é xente que se anime a plasmar a súa idea nun papel e intentar loitar e crear un negocio para sair adiante, para crear, digamos, unha pequena empresa e pouco a pouco avanzando no mercado. O Concello de Cambados quere mostrar aos futuros emprendedores todas as vantaxes que ten comenzar un negocio na vila. Bueno, tamén coñecer pois que dentro do Concello de Cambados tamén dispoñemos de despachos e pequenas naves industriais que os emprendedores poden utilizar para desenvolver a súa actividade e que evidentemente pois o custo por parte do Concello é infinitamente máis baixo. Non estamos falando de que podes ter un despacho cun coste mensual de 30 euros ou unha nave industrial por 350 euros. Entón eu creo que é un costo máis que competitivo e bueno, pois teñen eses prazos de 3 anos e 2 anos e incluídas as prórrogas. O acto asistiron máis de 80 persoas, na súa maioría estudantes. O Concello agarda que agora teñan claro todas as facilidades que ten emprender en Cambados.